Ola, Ponte Caldelas, agora saímos antes do instituto, concretamente das 2:25 ás 2:23. Isto tamén aplícase pola tarde, pasamos das 5:55 ás 5:53. Isto débese a que queren darnos máis tempo para coller as nosas cousas das taquillas antes de sair do centro. Tamén falamos de máis temas nesta reunión da Xunta de Delegadas e representantes de alumnado. Si, volve a haber roubos no noso centro. Como presidenta, quero mostrar a miña máis absoluta condena a estos actos. E tamén moitas cousas roubaronse libretas. Si, nun principio, parece unha tontería, pero segundo de bacharelato, o tempo é ouro. Esas persoas as que lles roubaron as libretas teñan ali os apuntes deste primeiro mes e moi pronto imos ter exames. E por onde estudan? Polos apuntes, o cal é un gran problema. Por iso quero pedir a quen fixo estes roubos que se non queres ser castigado, que mínimo lle devolva esas libretas a quen lles roubou. Tamén se roubaron libros, os libros de segundo bacharelato teñen un prezo do redor de 50 euros, e tamén, curiosamente, roubáronse as pilas do mando da clase, razóns descoñecidas. Por certo, xa estou lendo os papéis de algunhas clases que xa mo entregáchedes. Agradecervos moito a vosa participación e vou tentar levar a maioría das cousas que pedides ao Consello. O problema é que algunhas está máis complicado ou non son directamente cousas que se teñan que pedir ao Consello porque serían máis da Xunta ou do Goberno, pero bueno, vou intentar pedir a maioría das cousas que me estades pedindo. Dicirvos ao resto de clases que aínda non mo entregáchedes que estades atento. Podédemolo entregar o papel até antes do venres 11. E tamén se algunha persoa a nivel individual tamén quere pedirme algunha cousa para falar no Consello, podemos dicir a través dos mensajes privados. Un saúdo.